Amigos, estamos en Viveiro, na Mariña Lucense, onde o pelotón da Copa Galicia de Ciclocross 2017 desembarcou para celebrar a 8ª xornada puntuable do certame autonómico. A Peña Ciclista Gráficas Lar organizou o domingo 3 de decembro a terceira edición do Trofeo Ciclocross Concello de Viveiro. Un total de 275 corredores deronse cita no Parque Penas Peón e os participantes na carreira de promoción foron os primeiros en rodar por este circuito que ia dar moito xogo. Os cativos e as cativas que aínda non teñen idade para tomar a saída nas categorías da Copa van depurando a súa técnica nesta proba que non ten carácter competitivo. Iso sí, a satisfacción de rematar primeiro ben merece un sprint. Abrigadas nunha fría mañá comparecían as corredoras cadetes e con elas daban inicio ás carreiras con puntos en xogo, lucindo o mallot de líder Noela Sá do Maceda, que asumía o mando no primeiro paso pola area. A continuación chegaba a posta en escena dos cadetes masculinos con Miguel Rodríguez do Ponteareas defendendo o primeiro posto na xeral e pasando o ataque. Tamén se poñían en marcha os Máster 50-60, os máis veteranos, encabezados polo líder do ranking Mario Castro, representante do Cortizo Anova. Completar esta primeira quenda arrancaban os Máster 40 coa ausencia do líder Manuel Armada neste enorme pelotón no que intentaba distanciarse desde o comezo o corredor local Marcos Vale do Gráficas Lar de Viveiro. Aí hai un dos puntos que máis espectáculo ofrece neste trazado e outros son estas escaleiras as que Noela Sá chegaba cun segundos de vantaxe respecto a súa compañeira de equipo Aida González. Os cadetes masculinos aínda non se rachara a cabeza da carreira e Xoel Montes do Avanza tiraba do grupo seguido polo líder Miguel Rodríguez, que non tardarían a asumir de novo mando. Os Máster 50-60 o cuarteto que abría a proba formábano Javier de la Fuente, Mario Castro, José María Magariños e Francisco Javier López. Vamos vivir unha carreira moi igualada, do mesmo xeito que a Máster 40, co arreón inicial de Marcos Vale, que corría na súa casa e a topar a resposta de Xaco Pagra e de Guillermo Álvarez. O paso das voltas non facía máis que confirmar a superioridade de Noela Sá nas cadetes, coa súa compañeira Aida González rodando cómoda na segunda praza. O cambio de ritmo de Miguel Rodríguez nos cadetes non o puido seguir ninguén e Jorge Fernández do Coruxo asumía o peso da persecución. Máster 50-60 tan lanzado chegou Javier de la Fuente, que por pouco bica o chan. O do Norimber refíxose para continuar no cuarteto do que tiraba o líder Mario Castro. Nos Máster 40 marchábase por diante Xaco Pagra despois de adiantar a Marcos Vale, co que contactaba Guillermo Álvarez. Mínimas diferencias nos cadetes entre o Pontareán Rodríguez e o terceto perseguidor, no que Fabián Rodríguez intentaba adiantar a Xoel Montes por onde non había oco. Por ese mesmo punto pasaba Noela Sá xa na última volta con 30 segundos de marxe sobre Aida González. No resto das carreiras, todo por decidir. Guillermo Álvarez e Marcos Vale non tiraban a toalla nos Máster 40 intentando dar caza a Xaco Pagra. A súa banda nos Máster 50 quedaban sen cabeza Magariños e de la Fuente. O do Condado Bike veríase superado nos últimos metros polo betanceiro do Norimber. Emoción tamén nos cadetes con Miguel Rodríguez mantendo menos de 10 segundos de marxe sobre Montes e Fernández. Os perseguidores voaban nos obstáculos, pero do Ponteareas reforzaba o seu liderado. Na proba cadete feminina, as representantes da Academia Postal Action MMR de Maceda ian asinar un dobrete. O segundo posto ia ser para Aida González. A victoria non se lle escapou a líder Noela Sá. E fíxense nas mínimas diferencias entre os Máster 40, o duelo entre Guillermo Álvarez e Xaco Pagra, que se axudicaba por riñés do Máster da Louriña. Combatían o frío como podían os corredores antes de que botaran dar a segunda quenda deste trofeo Concello de Viveiro, saída da proba raíña feminina coas elites sub-23 e juniors. A líder absoluta Irene Trabazo non tardaba en poñer en apuros as súas rivais. Dábase o bandeirazo inicial a carreira Máster 30 que ia resultar do máis entretida con Constantino Muñoz da grupeta Pando Zarco marcando ritmo no primeiro paso pola area. Retomaba a Copa Galicia Irene Trabazo despois da semana anterior terse desplazado ata Centro Europa para competir na Copa do Mundo e a marinense deixaba atrás a líder elite Isabel Castro
a María José Gómez e a líder junior Jessica Costa. Alejandro Mesías amosando boas pernas dende as primeiras pedaladas nos Máster 30, o do Ciclos Quintena poñía o grupo en fila de un. Cambio de ritmo de Juan José Chapela do Máster do Morrazo, e atención ao corredor que pecha este grupo, o líder Andrés Calvete, que sufriu unha caída, contratempo sen consecuencias para o do Cambre Renault Caeiro. Nas juniors a portuguesa Jessica Costa, Marta Vila e Andrea García non se separaban. Chapela atopaba curvas rápidas para prolongar o seu ataque, e a altura dos seus perseguidores Mesías e Luciano Carretero chegaba o líder Calvete remontando despois de ter seguido Chan. No trabazo primeira entre as mulleres, e por detrás dela María José Gómez, Isabel Castro e Lucía Vázquez comezaban a súa batalla por ser a primeira elite. A sub-23 trabazo buscaba a súa sexta victoria do ano. No grupo perseguidor, Lucía Vázquez e María José Gómez soltaban a Isabel Castro, pero Vázquez perdeu o control e foi Sochan, adiantaba a Castro, e a Vilaboense tiña que parar para poñer a punto a súa bicicleta. Problemas mecánicos que cuns golpes se arranxaron e non lle impediron seguir correndo. As alternativas non cesaban nos Máster 30, con Carretero pechando este terceto, no que Mesía e Chapela ían literalmente cóbado con cóbado, loitando pola primeira praza. A portuguesa Costa pouco ia manterse comandando a categoría junior, e a do ASC cedía ante o ataque de Andrea García, que se levaba con ela tamén galega Marta Vila. De novo Chapela tensaba a corda e outra vez Mesías atopaba un rival por onde el quería pasar. Moita velocidade neste treito e aparecía voando dende atrás o líder Calvete para unirse ao grupo de cabeza. Correndo a contra dende o principio Calvete, pero do Cambre Renault Caeiro resistías a ceder o seu mallot de líder. Tiene trabazo, meter a directa dende o principio exhibía o seu gran momento de forma no trazado do Parque Penas Peón. O escaso barro permitía rodarse en problemas, e a máis dun minuto circulaba María José Gómez, que momentáneamente se desfixera de Castro e de Vázquez. Así de igualado estaba o pulso nos Máster 30, co marcase entre Carretero e Mesías. O ritmo do Cambre Renault Caeiro corteu o seu compañeiro Calvete, e xunto a él quedouse Chapela. Técnica agora para Irene Trabazo no seu segundo ano na categoría Elite Sub-23, asinando un pleno de triunfos nas probas nas que participou na Copa Galicia. Consciente de que contactar con Trabazo era casi imposible, María José Gómez centrábase en conservar a súa mínima vantaxe sobre Isabel Castro e Lucía Vázquez, totalmente recuperada tras a súa caída. Novidades nos Máster 30, Mesías lograba despegarse uns metros de Carretero, un intenso ritmo dende a saída e a pasando factura, e Calvete tamén soltaba de roda a Chapela na pugna por ser terceiro. Remontada nas elites con Lucía Vázquez situándose á altura de María José Gómez, moi preto das dúas resistía con opcións a líder Castro. Nas juniors Andrea García e Marta Vila seguían a par, mentres que nos Máster 30 Carretero non daba anulado o mínimo oco que obtivera Mesías. Estámonos achegando ao final, con Trabazo sempre primeira entre as mulleres, e con Mesías tamén dentro da última volta, estirando a súa ventaxe sobre Carretero. En estes dous duelos paralelos, Vázquez atacaba a Gómez nas elites e Chapela adiantaba ao líder Calvete. Moitas cousas por decidir nos metros finais, salvo o incontestable sexto triunfo da temporada para Sub-23 do Marín Otomán, Irene Trabazo. A segunda en cruzar a liña de meta e primeira elite sería Lucía Vázquez, xusto por diante de María José Gómez. E nos Máster 30 esta diferencia entre Alejandro Mesías e Luciano Carretero outorgalle ao do Ciclos Quintena o seu primeiro éxito desta campaña. Carretero segundo e caída xusto por detrás de Chapela, pola cal Calvete facía terceiro. O Cambre Renault Caeiro tamén ia ter presenza no podio junior coa victoria de Andrea García, que se impuxo a Marta Vila. Na área empecé a meter ritmo, a verdad que o circuito moi chulo, bastante, tiña barro pero resbaladizo, eu, por exemplo, iba con seco, bastante rectas, curvas, pero non eran curvas destas lentas, sino que
bueno, que permitían imprimir gas, inda que non tiñas moita reta, entón, bueno, cortabanche un pouco, pero ben, bastante ben. Clasificación Elite Sub-23 femenina coa vitoria de Irene Trabazo, segunda Lucía Vázquez, terceira María José Gómez, cuarta Isabel Castro, quinta Paloma Cornejo. Se subir a temperatura respecto a outras saídas, cando lle chegou a quenda os Elite Sub-23, e máis quente aínda que si a poñer o trofeo Concello de Viveiro con esta vibrante carreira. A fulgurante saída vivímola dende a cámara situada na bicicleta do líder elite Darío Otero. O do Muebles Compostela, que quedaba relegado á sétima praza antes da zona de area. A cabeza tomaba o líder Sub-23 Iván Feijó, dominador absoluto da Copa Galicia, pero que esta vez tiña como rival a Samuel González, vencedor do certame autonómico o pasado ano. Arrancaban os juniors con Carlos Canal pasando o ataque por diante do líder Jorge Suárez. Dous corredores do Maceda mandando en ambas carreiras. Dejó por diante de González, de subidos a bici do Otero. Vamos superar estas escaleiras. Carlos Canal nos juniors acadan os metros de vantaxe e os seus dous principais adversarios, Jorge Suárez e Adrián Barros, rodaban a continuación. Os Elite Sub-23, Feijó, González e sufrindo o asturiano David Obin. Feijó seguía co seu plan habitual de dinamitar a carreira na primeira volta. A diferencia nesta ocasión é que estaba participando Samuel González, o do Salvaterra resistía, e os dous ian protagonizar un man a man dos que fan afición. Canal cun segundos de diferencia ao seu favor, e Adrián Barros, que adiantaba a Jorge Suárez para chegarse ata a cabeza. Canal sempre sae moi forte Barros, indo de menos a máis e recurtando a desvantaxe. Es que por detrás Jorge Suárez sufría problemas mecánicos e o paso por boxes tiña que cambiar de bicicleta. Cambio perfecto e o líder, o do Cidade de Lugo Asturión, saía terceiro de boxes. Samuel González situábase primeiro nos Elite Sub-23 con Iván Feijó a expectativa. Por primeira vez esta temporada os dous medían forzas nun cara a cara. O pulso que se igualaba era o de Carlos Canal e Adrián Barros, o do Coruxo, presentaba a súa candidatura ao triunfo. Voltamos Elite Sub-23 con Samuel González marcando ritmo na súa reaparición na Copa Galicia. Impusérase na primeira xornada celebrada en Marín, e o de Salvaterra centrouse despois na Copa de España e na Copa do Mundo. David Obin marchaba como primeiro elite, José Rodríguez e Adrián Valverde a escasos segundos, e pouco despois estaban Darío Otero e Jorge Punzón. Unha batalla aparte era do vixente subcampeón de España Sub-23 Samuel González e o posuidor do título junior Iván Feijó, o do Salvaterra e do Maceda. Son dúas das realidades con máis futuro do ciclocross español. Menos dun mes da disputa do Campeonato de Galicia, medían forzas en Viveiro e distanciábanse en minuto e medio dos primeiros elites, nos que agora tiraba José Rodríguez do Club Ciclista de la Fuente. Había moita expectación polo duelo dos dous Sub-23 e non defraudou. Nos juniors, Adrián Barros ia sen cadea sobre a area e o seu ritmo non o puido seguir Carlos Canal. O de Xinzo e Limia viuse desbordado pola forza do vigués, Barros ofrecendo un recital en Viveiro, e Canal que comezaba a asumir que se lle ia escapar o triunfo. En 30 segundos de vantaxe e a chegar a meta a Adrián Barros, o do Coruxo, que tamén daba espectáculo coa súa celebración. Ao momento da verdade seguían dando pedaladas os Sub-23 Samuel González e Iván Feijó. Estamos xa na última volta e no treito da area o vigués non conseguía soltar o de Allariz. Na terceira praza como primeiro elite volvía a destacarse o asturiano Obin. Máis dunha hora de esforzo nin González nin Feijó daban síntomas de esgotamento. Aquí entraba en xogo a súa habilidade para superar os dobrados. Distancia extrema entre o líder actual da Copa Galicia e o indiscutible gañador do ano pasado. Feijó que nesta última volta decidira tomar a cabeza e preparámonos para vivir un final non apto para cardíacos, con González intentando meterse por dentro neste xiro en contrameta. O Salvaterra tomaba a dianteira, a expectación que era máxima na liña de meta e na recta final un sprint igualadísimo, case que de foto finish, e co líder Feijó impoñendo a súa potencia. Eu vin un oco en contrameta e metime polo interior, e despois na reta de meta arranquei, patinou un pouco atrás, perdín un pouco velocidade
e a reta fixose bastante larga. Na última volta sabíamos que ibas ser o sprint porque no circuito era imposible irse, fixose larga bastante a reta, pero bueno, ao final nos últimos 10-20 metros pois puden aí dar unha raión e ganar, pero moi igualada, estuvo moi bonita a carreira. Clasificación Elite Sub-23 masculina, gañador Iván Feijó, segundo Samuel González, terceiro David Obin, cuarto José Rodríguez, quinto Jorge Punzón. En o podio, vencedor Máster 50-60 Javier de la Fuente, Máster 40 Xaco Pagra, nos Máster 30 Alejandro Mesías, los cadetes Noel Asá, los cadetes Miguel Rodríguez, que ia estar acompañado no podio por outro campeón, o seu compañeiro de equipo Borja. A triunfadora nas juniors Andrea García, nos juniors Adrián Barro, nas elites a victoria de Lucía Vázquez, en sub-23 de Irene Trabazo, nos sub-23 Iván Feijó, en los elites masculinos o asturiano David Obin. Con todos os líderes despedímonos, moitas gracias pola súa atención, ata a vindeira xornada da Copa Galicia de Ciclocross.